Bueno, son Jesús, son de Rois, teño unha explotación de vacún de carne en extensivo, hai sobre unhas 35 cabezas, máis ou menos, en 20 hectáreas de terreno. Son todo pastos, solo teño erva, prados, neses pastos as vacas pastorean todo o ano, na primavera, ahora no mes de maio ou tal, hai exceso de forraxe, solo ensilalo, e despois a finales de verán tamén suelo coller algo de erva seca, e o resto todo pasto, non boto millo nin nada. As vacas están sempre fora, e van rotando polas diferentes fincas, e as fincas están pechadas con fío do pastor solamente. Está esta finca grande que ten unhas 3 hectáreas, esta ten un peche de rede máis potente e con pastor tamén, para protexelas un pouco a donde dormen sempre, nunca as deixo dormir nas fincas, e donde dormen que queda máis protegida polo tema do lobo e tal, e máis ao mesmo tempo a ter as árbores das inclemencias e do sol cando apreta no verán.